Acompañada da presidenta de Portos de Galicia, a conselleira do Mar reuniuse con representantes da Confraría de Portosín, o Club Náutico da localidade e o Concello de Porto do Son para presentarlle o proxecto de mellora do abrigo da Dársena de Portosín. Para nós, unha das cousas máis importantes sempre foi mellorar a seguridade da nosa flota, que os nosos mariñeiros traballen da mellor maneira posible e, sobre todo, coa maior seguridade posible. Non só seguridade para eles mesmos, senón para os seus barcos, que de alguna maneira é a súa empresa, a súa forma de vivir. Por iso que con este proxecto de máis de 2 millóns de euros damos cumprimento ás necesidades que tiña Portosín. Vamos a incrementar tamén os puntos de atraque. É un porto no que a mediados de agosto suele vir flota do resto do Cantábrico, sobre todo do País Vasco, e que tamén necesitan ter aquí un punto de atraque. Suporá un investimento de 2 millóns de euros para a execución do dique flotante e a instalación de novos pantaláns, que crearán 17 prazas de amarre para os barcos do cerco nas inmediacións da nave de Redeiras. Era a idea de poñer os pantaláns para barcos de cerco e si poder ter máis sitios de atraque onde os barcos poderán estar máis cómodos e onde o muelle poder ser máis extensivo e mellor para traballar. Por esta inversión de casi 2 millóns de euros e pico, porque era un compromiso e cumplistes, así como cumples tamén en Porto do Son. Pero despois, conselleira, quero che dar as gracias polo teu traballo, pola túa dedicación, por estar día e día a pé nos peiraos, nos portos, nos problemas. E sabes que este é un sector complicado, pero aí estás ti, non? Os traballos levan aparellada a execución dunha dragaxe nas inmediacións do dique flotante para habilitar así unha canle de entrada ao peirao.